Sonos Sonoros presenta San Andrés, de Ana Saiz, publicado na antoloxía Orgullo Zombie 4, originalmente en castelán. Locución e música original, David Fernández Bahamonde. Traducción ao galego, David Fernández Bahamonde. María do Carme Carballo era determinada. Non cría en lendas nin supersticións e tiña unha repulsión atroz polos bechos. Estas tres cualidades, que non supuxeron ningún inconvinte, ningún importante polo menos, na súa vida, resultaron ser unha mala combinación na súa morte. Unha de consecuencias imprevisibles para ela, para a aldea de San Andrés e parte de Ferrolterra. Tamén para min, pero comecemos polo principio. María do Carme morrera. Non fora unha morte grandilocuente nin dramática. O seu corpo levábase a tempo abondo sobre a terra e dixera basta. Unha noite quedara dormida lendo salseos e xa non volvera a espertar. Cousas que pasan. Fora enterrada no cemiterio de Cedeira, a súa parroquia natal, chorada polos seus seres queridos e incluída no proceso de paso ao alén. Todo moi rutineiro, nada que non vexamos todos os días por aquí, nin por alá. Un trámite sinxelo. Ou iso era o que eu cría cando entrou no meu despacho. Era unha anciá de peiteado moderno, sorriso doado e man sin quedas, que se sentou na beira da cadeira, fronte á miña mesa, como se estivese impaciente por ir onde se supuña que tiña que ir agora que xa superara a fase da vida terrenal. Porque María do Carme tamén era lista. E, a pesar de que nos miraba ao meu despacho e a min con fascinación, non precisara que ninguén lle explicase como chegar ali. De todos os xeitos, escoitoume con atención cando me presentei, como o seu guía, e lle contei en que consistía o proceso de paso ao alén. E asentiu, en todo momento, sen facer preguntas. Se os seres como a min tivésemos a boa, teríame gustado que fose como a ela. Ben, pois agora que che contei o proceso, imos comezar por revisar o expediente. De acordo, María do Carmen? Mari Carmen, por favor. Asentín sorrindo, e abrín o primeiro caixón da miña mesa, convencido de que remataríamos a xiña. Axiña, o que pasou foi que cambiei o sorriso por un chasquido da lingua que soou demasiado alto para o que pretendía. Debería ter atopado a carpeta con todos os arquivos sobre a vida da miña guiada enviada ali directamente polos arquiveiros. Porén, o queixón estaba baleiro. Hai algún problema? Preguntou Mari Carmen. Non. Sacudín a man para quitarlle importancia. O caixón, que a veces se atranca. Saquei e metín o queixón un par de veces con forza, para reforzar as miñas palabras, con tan boa sorte que, ao abrilo, a segunda vez, a carpeta, finalmente, materializouse ante os meus ollos. Listo, dixen sacando a carpeta e levantando a triunfal. Baixo a atenta mirada de Mari Carmen, deixeina enriba da mesa, abrina e saquei a primeira folla, a do checklist. Bolígrafo en man, dispúxenme a comprobar que todos os elementos estivesen marcados en verde, requisito indispensable para que a miña guiada puidese seguir adiante ata a mellor parte do alén. Balance de boas accións positivo, check. Saudaba aos veciños, check. De ser condutora, aparcaba dentro das prazas, check. Balance de odio nas redes sociais negativo, check. Visita a San Andrés. Visita a San Andrés en vermello. Que raro. Pasei rapidamente o resto do resumo do expediente por se había algunha anotación sobre o tema, pero nada. Quizáis por iso tardaran en enviarme os arquivos. E agora, hai algún problema? Volveu preguntar a miña guiada. Decidín confirmalo con ela. Mari Carmen, nunca estiveches en San Andrés de Teixido? Non, respondeu encolléndose de ombreiros
como se fose o máis evidente do mundo. Pero se viviches casi 85 anos a menos de 50 kilómetros. Nin son moi relixiosa, nin me gustan os sitios cheos de turistas, nin que fose obrigatorio ir, vamos. Mari Carmen botouse a rir, e eu quedei mirándoa en silencio, pensando na mellor maneira de abordar aquilo. Non fixo falta. Ela debeu detectalo na miña cara e adiantouse. A súa risa parou en seco e cravou os seus ollos vivos nos meus. É obrigatorio? A San Andrés de Teixido vai de morto quen non foi de vivo, enunciei solemne. Sóache. Bah, iso son contos de vellas. Cruzando os brazos, reclinouse na cadeira. Supersticións para necios. Lendas enganaturistas. Quedoume mirando, esperando algún tipo de confirmación pola miña parte que, evidentemente, non lle puiden dar. Non, insistiu. Neguei coa cabeza. Ela quedou uns segundos coa boca medio aberta e logo resoprou. Entón que? Levo case 80 anos sendo a mellor persoa que puiden ser e agora non vou ir ao ceo por non facer caso a unha andrómena. Ergueuse e comezou a dar voltas polo despacho. Vai organización! Podíades deixalo máis claro. A ver, o dito é popular por algo. É un dito, protestou, achegándose a min polo meu lado da mesa. Quen lle fai caso a un dito como ese en pleno século XXI? Unha marquiña aí ao nacer. Puxo o pulso diante da cara e sinalouno coa outra man. Que poña San Andrés. E cando vas, táchase, ou bórrase e listo. Cálmate, Mari Carmen, que todo ten arranxo. Só vai levarnos un pouco máis. Erguínme e sinalei amablemente a cadeira para que volvese a sentar, pero non me fixo caso. Así que quedei ali, de pé, xunto a ela. Se recordas o refrán? Ela chascou a lingua e puxo cara de fartura. Vai de morto que non vai de vivo. Así que aínda podes ir a mellor parte do alén, pero antes tes que ir a San Andrés. E como se supón que vou facer iso? A ver. Pois moi doado, pero senta, por favor. Mentras Mari Carmen obedecía a regañadentes, abrín outra vez o queixón, o mesmo onde aparecera o seu expediente momentos antes, e que agora contiña o Catálogo para a peregrinación post-mortem a San Andrés. Saqueino. Deixei o libro enriba da mesa, fronte a miña guiada, e comecei a pasar as páxinas. Mira, só tes que elexir cal che gusta máis. Unha súa niña, quizás. Moita xentes collos escornabois. As miñocas gustan menos, coitadas. Levantei un momento a vista do catálogo e mirei a Mari Carmen. Había pouco que o renováramos, así que as fotos eran de alta calidade e moi detalladas. Aínda que a min me fascinaban, quizáis fose precisamente ese o motivo do xesto de absoluto espanto e noxo que se reflectía na súa cara. Que é isto? Preguntou, tapando a boca coa man. O catálogo para a peregrinación post-mortem a San Andrés. Ante a súa falta de resposta, continuei. Claro, ignoraches o refrán e toda a lenda asociada, non si? Pois para volver a San Andrés de morta, tes que facelo en forma de insecto. Que? A voz agudizóuselle de golpe. Por que? Porque sábese que é así. E non hai... Tragou saliva con dificultade. Ningunha outra maneira? Neguei categóricamente coa cabeza. Algunha excepción que se poida facer? Ai, Mari Carmen, se houvese excepcións, como nos íamos asegurar de que a xente se esforzara por ir en vida? E que pasa se me nego? Non podes. Levantei a folla da checklist e amoseilla. Ou todo en verde, ou non hai gloria eterna. Mira, por que non lle das unha oportunidade a Escolopendra? Son moi bonitas. Foi entón, cando cometín o meu primeiro erro. Pasei a páxina do catálogo para amosarlle a foto en primeirísimo primeiro plano dunha fermosa escolopendra. Grande, vermella,
ben enroladiña. Mentres o facía, por reconfortala, puxen a miña man enriba da súa, ignorando o feito de que o tacto neste plano non é como no dos vivos, firme e cálido, senón lixeiro e cosquiñento, como a caricia dunha feble corrente de aire. Ou quizáis, como as patiñas dun becho. Mari Carmen púxose en pé, dun chimpo inconcebible en alguén da súa idade, polo menos na terra. Emborcando a cadeira na que estaba sentada, comezou a correr dun lado a outro do despacho, mentras berraba tan alto que ben poderían escoitala neste plano e en todos os planos do universo. Eu erguinme e tentei que parase, sen volver tocala, por suposto. Perseguina, púxenme ao seu lado, saltei diante dela, pero esquiveume todas as veces. Ao final, non me quedou máis remedio que botar man da miña condición sobrenatural e emitir un son aínda máis forte co seu «Mari Carmen!». A miña guiada detívose en seco e miroume fixamente, coa respiración axitada e as más tremendo contra as meixelas. «Ponte tranquila, fai o favor». Levantei a cadeira e tirara e convedeina a volver a sentarse. «Que vas a espertar a todos os vivos e levantar os mortos das súas tumbas». Rin para quitarlle ferro ao asunto. Non o sabía entón, pero acababa de cometer o meu segundo erro. Mari Carmen quedou de pé, quieta, coa mirada fixa na porta do despacho. Ao cabo duns segundos, accedeu a sentarse, pechou os ollos e inspirou moi fondo. Logo, volveunos a abrir, a modo, e dirixiume unha ollada que non souben descifrar. «Podo tomarme un tempo para pensalo?», preguntou, coa voz ronca polo esforzo de berrar. Por compaixón, accedín. Ese foi o meu terceiro erro. En realidade, reencarnarse temporalmente nun insecto non era a única maneira de peregrinar a San Andrés despois de morto. Era só a que tiña menos complicacións, tanto para o morto como para os vivos, e tamén para o personal do paso ao alén. E por iso non se ofrecía outra opción, pero sí que había polo menos unha. Por suposto, Mari Carmen, que ademais de non crer en supersticións nin soportar os vechos, tiña unha determinación implacable, descubriu cal era. Aquela mañá de domingo, uns días despois da nosa primeira reunión, durante o tempo que lle dera a miña guiada para pensar en que tipo de becho quería peregrinar, saltou unha alarma no meu despacho. Era unha luz vermella que flotaba xusto diante dos meus ollos, a parpadear, acompañada dun son agudo e intermitente aínda máis insoportable que os berros de Mari Carmen. Había moito, moitísimo que non vía unha como aquela, así que para cando conseguín reaccionar, xa ben hallara unha estupenda dor de cabeza. Abrín o caixón da mesa e saquei unha carpeta do mesmo vermello intenso que a alarma. Dentro, unha folla branca, con letras tamén vermellas, grandes, e letra grosa, e cun parpadeo insistente. Alerta de retorno non autorizado. Suxeito, María do Carme Carballo. Localización, Cemiterio de Cedeira, Galicia. Ai, non! Debaixo da localización, un círculo dourado de bordes difusos brilaba e xiraba sobre si mesmo. Resoprei. Xa non lembraba canto tempo facía desde a última vez que viaxara, pero sí lembraba perfectamente que era unha tortura. Aínda que, quizáis, con un pouco de sorte, non peor que a seguir escoitando aquela alarma. Pechei os ollos e puxen a palma da man sobre o círculo mentras cruzaba os dedos mentalmente, para que a encarnación non me provocase tantas náuseas como a última vez. Cruzar os dedos non funcionou. En canto aparecín sobre a terra, as árbores, as sepulturas, a igrexa e todo ao meu redor comenzaron a xirar moi rápido, e acabei caendo de xeonllos. Despois de vomitar, sabe Deus que levaba aquel corpo no estómago desde a última vez que o usara, reincorporeime como puiden, e aínda tambaleante, dirixinme cara ao nicho de Mari Carmen. Foi doado localizalo. A placa de mármore negro estaba rota, cos anacos polo chan. Deles,
nacía un rastro inestable de pegadas da terra húmida que se afastaba uns cantos metros. Seguino, e levoume hasta as portas do cemiterio. Merda, chegara tarde. Tiña que darme presa. Na terra non me estaba permitido utilizar ningún tipo de axuda sobrenatural, así que tiven que correr tan rápido como aquelas pernas mo permitiron, que non foi moito. Se volvía a necesitar encarnarme, que o gallanón, ia ter que pedir que me renovasen o corpo por un máis novo e atlético, runner ou algo así. Aquel tiñalle cariño, pero xa non estaba para certos trotes. Aínda que a xiña deixou de haber pegadas, non me foi complicado seguir o rastro de Mari Carmen. Polas rúas de Cedeira atopei un par de persoas sendo atendidas na beira rúa polos servizos de emerxencia e un grupo de nenos hiperexcitados que xogaban a tirarse algo. Comprobei con horror que o improvisado xoguete era un dedo polgar ennegrecido, así que intercepteino entre protestas e gardeino nun peto da chaqueta de lá que levaba o meu corpo. Polos berros na parada de taxis próxima, souben que intentara coller un. Rapazalista, pensei. Afortunadamente para min, ninguén se atrevera a levala, ou xa me levería demasiada vantaxe. Uns kilómetros máis adiante, xa pola estrada, cruceime cunha parella moi nova que camiñaba pola beira vía coa mirada perdida e a cara descomposta. Intereseime por eles, pero só balbuciron verbas soltas e sen sentido como seguro, país e apocalipse, e seguiron o seu camiño sen deterse. Non tardei moito en atar cabos. Algo máis lonxe, atopei un coche estrelado contra unha parada de autobús. Non había vítimas, nin recentes nin antigas, pero a xulgar polo cheiro que saía do interior, apostei a que Mari Carmen intentara conducilo. Ben, polo cheiro e polo dedo maimiño que quedara enriba do asento e que gardei no peto xunto ao outro. Seguín correndo camiño de San Andrés, sen dar coa miña guiada, e xa comenzaba a angustiarme imaginando as consecuencias da súa perda para sempre cando un barullo entre as árbores xunto á estrada alertoume. Detívenme coa esperanza de atopala ali. Preto dun merendeiro, un grupo de persoas discutía formando un círculo arredor de algo. Metín a cabeza como puiden, pero para a miña desgraza tampouco estaba ali Mari Carmen. Non toda ela, polo menos, porque non era moi arriscado supoñer que aquel pé que había no centro do círculo de xente e que levantaba tanto rebumbio era o seu. Antes de que lles dese tempo a decatarse, collín o pé e saín correndo tras do rastro de Mari Carmen, que agora consistía nunha pegada e un círculo irregular e que deixara a estrada para tomar un sendeiro. Aproveitei a confusión para, de camiño, levarme un par de anacos de empanada da mesa do merendeiro. Cheiraba a gloria bendita, case literalmente, e compensaba un pouco o cheiro das extremidades que fora acumulando. Ademais, xa era case mediodía e levaba case 2 horas correndo, así que o corpo empezaba a ameazar con negarse a seguir se non lle daba algo de comer. A sorte sorriume un pouco esta vez, e gracias a que lle custaba máis camiñar cun sopé que con 2, e que a tibia se lla fundía nalgúns tramos húmidos do sendeiro, Mari Carmen fora demorándose. Conseguín alcanzala xusto antes de entrar na aldea de San Andrés e saltei diante dela. «Mari Carmen, para!» Detívose e quedoume mirando uns segundos co que podería ser un cellote fruncido se a pel lle chegase para iso. Claro, non recoñecía aquel corpo. «Son o teu guía», resoprou, ou algo así, e intentou evitarme e seguir o seu camiño, pero volvín poñerme diante dela, cos brazos estendidos. Mirou con curiosidade o anaco de empanada que me quedaba nunha man e o pé que levaba na outra e tentou recuperalo, pero aparteino dela. «Damo!» exixiu con tanta claridade e firmeza como que lle quedaba de cordas vocais lle permitía. «Heicho de volver se ves conmigo». «Non vou! Vou á igrexa con pé ou sen el». Intentou volver a esquivarme, pero púxeme outra vez diante e tratei de convencela. «Pero non podes entrar en San Andrés así, non servirá». «E por que non?» «Porque sábese que é así». «Bah, na túa folliña só poñía visita a San Andrés». Amagou con facer os xestos das comiñas cos dedos índice e medio de ambas mans, pero non foi quen de dobralos o suficiente.
Aí non poñía nada de como facela. Está ben, non o poñía. Claudiquei e provei a apelar á súa responsabilidade e bo corazón. Pero pensa en toda a xente que veu en vida, como debe ser, a San Andrés un domingo pola mañá. Como vas a andar por aí así? Non causache xa bastantes traumas? Bah! Botouse a andar ao tempo que levantaba o brazo con moita forza, dando a entender que, chegados a ese punto, as consecuencias dos seus autos importábanlle ben pouco, pero levantouno tan forte que lle quedou atrancado a medio camiño, como se fose un Playmobil, o que só empeoraba o seu terrorífico aspecto. Por favor, Mari Carmen, suavicei o ton de voz como se estivésemos no despacho. É moito máis fácil que todo iso. Só tes que volver conmigo, escoller un animaliño para volver e... Un becho! Interrompome. Non un animaliño, un becho! De súpeto, abriu moitos ollos tanto que un deles quedou a piques de saírselle da órbita. A que piso está a lesma? Levantou a perna e deixou a punta da tibia en inestable equilibrio enriba dunha pobre lesma que, por moito que o intentaba, non acadaba a velocidade de abondo para fuxir. Non! Berrei. Non, por favor! Entón, apártate! Quedoume mirando desafiante mentras eu sopesaba a situación. O mal xa estaba feito. Xa sementara o terror en media comarca. Non había maneira de borrar ese rastro de xocs nin de tapar os meus erros. Podía permitirme engadir a esa lista que, por culpa miña, se perdese para sempre un alma inocente en peregrinación que se aceptara facer ben as cousas? Non vía a Mari Carmen capaz de pisar aquela lesma sabendo o que sabía, pero podería arriscarme? Ese era capaz de facelo. Quizás non se detivese aí. Quizás fose capaz de levar por diante a todos os insectos que atopase se con iso lograba saírse coa súa. Fíxenme a un lado. Está ben, ti gañas, pero acompáñate. A me vir moi ben, contestou cun remedo de sonriso. E así foi como María do Carme Carballo conseguiu a gloria eterna, entrando na igrexa de San Andrés de Teixido uns días despois de morta polo seu propio pé, en singular, apoiada no brazo dunha persoa que levaba na man esquerda o seu outro pé descarnado e na dereita un anaco de empanada, e que berraba con nerviosismo a todo aquel que quedaba mirando, peregrinos, turistas ou rosquilleiras. Película! Película! É unha película! Película! Sentada no meu despacho, liberada xa do seu corpo marchito, Mari Carmen observaba cun sorriso, a medio camiño entre a satisfacción e o sarcasmo, como repasaba a checklist do seu expediente. Hai algún problema? Non, contestei con desdén. Ningún en absoluto. Deslicei a folla por riba da mesa para que vise que todos os elementos estaban finalmente marcados en verde. Que saibas que pareceme fatal que non apareza nada en vermello polo xeito en que te comportaches despois de morta. Sabes que non ia pisar ningún becho. E o chantaxe que? Mari Carmen botouse a rir mentras erguía. Collou o expediente, achegouse ao meu lado da mesa e deume unha palmadela na meixela como me daría a miña boa, se os seres como a min tivesen. Logo, saiu pola porta do despacho tan tranquila, camiño da súa vida eterna, deixándome a soas coa miña longa lista de aclaracións exculpatorias que dar por aquí e de evidencias comprometedoras que eliminar por alá.